Os veciños de San Salvador denuncian os cortes de luz que están sufrindo na parroquia e que supoñen unha inseguridade para todos os cidadáns. Ademais, aseguran que o número de roubos e de atracos aumentaron nos últimos meses e que cada día hai máis trapicheos de drogas. Viene la luz a las 6, se va a las 8, vuelve a las 10, se va a las 12 de la noche. Entonces, bueno, eso genera una inseguridad y nosotros ligamos esta inseguridad al aumento de robos que está habiendo en la parroquia. Está habiendo robos, está habiendo atracos, está habiendo trapicheos de droga. El último robo así más conocido que ha sucedido ha sido aquí en el Bar Urban, pero bueno, en la máquina que tenemos aquí enfrente de lavado también le han robado toda la máquina de monedas. Están entrando en garajes, hoy me lo comentaba hoy una vecina aquí en Urbis, que le han entrado 4 veces en el garaje en los últimos 2 meses, están entrando en viviendas. Esto es un peligro. Os veciños levan un ano e medio denunciando esta situación e esixen ao Concello de Poio máis seguridade cidadá, servicio nocturno de policía e solucións técnicas para o problema da iluminación. Exigimos que haya un servicio nocturno de policía local. Poio tiene 17.000 habitantes y no tiene policía local de noche. Esto es inadmisible, es decir, tiene 17.000 habitantes y una parroquia como es esta, contigua de 5.000 habitantes, una zona urbana, tiene que tener un servicio nocturno de policía local. A plataforma de afectados de San Salvador non descarta, incluso, acudir aos tribunais. Valoramos incluso acudir a los tribunales para exigirle al Concello de Poio y más en concreto al alcalde como representante de la administración municipal que cumpla con sus competencias, y si no vale para eso, por favor, que dimita. A parroquia de San Salvador é a máis poboada de Poio e actualmente, segundo os veciños, a máis abandonada polo concello.